Benvidos todos ao Concello de Valga. Esta é unha pequena introdución de unha grabación que se fixo por técnicos do que é o noso patrimonio, a historia, a cultura do noso Concello e así poder poñer en valor. Ao mesmo tempo poder trasladar a todos aqueles valgueses que por circunstancias están residindo fora do noso Concello, especialmente onde están maioritariamente, que é en Argentina, en Buenos Aires. Parque Irmáns Dios Mosquera. A beira do río Valga dispón de xardíns, parque infantil e praia fluvial. Entre os ornamentos escultóricos destaca a figura de Agustina Otero Iglesias, a Vela Otero, artista valguesa que chegou a ser un dos símbolos da Belle Époque parisienne. Núcleo parroquial de San Miguel de Valga. Destaca a igrexa neoclásica con Vía Crucis. Nos Martores sitúase a fermosa Capela de San Mamede, construída entre os séculos IV e V. Neste lugar acháronse, dicen, os restos de Prisciliano. Petroglifo Pedra da Serpe, xoia da arte rupestre datada na Idade de Bronce. En Parafita, o río Valga circula encaixado salvando os desniveis a modo de fervenzas. Arredor dunha das máis espectaculares acondicionouse un espazo de lecer con pasarelas e un muiño fluvial restaurado. A parroquia de San Salvador, do século XVI, localízase no lugar da Irexe. No interior conserva capiteis prerrománicos do antigo templo. No Souto,
hai unha singular ponte de pedra de orixe medieval sobre o río Valga. Nos arredores da ermida da Virxe da Saúde erguida sobre un antigo castro, recréanse cada mes de abril a Batalla de Casal de Irigo, acontecida no ano 1809 que supuxo a derrota das tropas napoleónicas. O conxunto parroquial de Santa Comba de Cordeiro está presidido por un templo barroco. Acolle dúas celebracións de gran sona. Entre xaneiro e febreiro, a Romaría da Candelaria, na que se trasladan os santos xunto coa ofrenda dos lacóns até a veciña capela de Vilar. E no mes de xuño, o Corpus Christi, no que se tapiza o adro de Santa Comba con alfombras florais. Esta chaqueta é para que esteades máis pendentes do que vedes que do que oídes. Praia fluvial de Vilarello, situada entre extensas formacións de marisma e bosques de ribeira, está acondicionada con todo tipo de servizos, incluindo un pequeno embarcadoiro.
Preto do pabillón municipal poden verse un cruceiro e os restos de orixe medieval do que foi a primitiva igrexa e o mosteiro de Santa Comba de Louro. Lagoa de Mina Mercedes, antiga canteira de extracción de arxilas que foi anegada até conformar unha paraxe natural de gran beleza. Núcleo parroquial de Santa Cristina de Campaña. A igrexa románica con campanario exento alberga reliquias da santa e valiosas pinturas do século XVI. A igrexa parroquial de Santa María álzase sobre un outeiro, xoia arquitectónica do románico. Auditorio Municipal, con biblioteca, escola de música e sala de exposicións. De educación, de cultura e de sanidade. Creo que son logros importantes, pois agora temos un instituto de secundaria, temos distintos módulos de FP, e os estudiantes do noso concello, ata que ingresan na universidade, non teñen por que sair do noso concello. Hoxe de cero anos ata a universidade, pois poden facer todos os estudios no noso concello. Para nós é un orgullo importante lograr eso. E ademais, no tema cultural, pois todas as parroquias do noso concello dispoñen de un local sociocultural.